Os empresarios de Ribeira reiteran a súa demanda de ampliar o paso de peóns da Miguel Rodríguez Bautista. O seu presidente sinala que o comercio e a hostalería poderían verse prexudicadas coa supresión dun paso de peóns na zona. A reforma da Praza do Centenario de Ribeira e a súa contorna modificou a tradicional disposición do tráfico e tamén dos pasos de peóns. O alcalde da localidade, Luís Pérez Barral, apuntou que se estableceu un único paso de peóns para garantir a seguridade dos transeúntes, acción avalada por datos policiais. Sen embargo, esta decisión non é compartida pola Asociación de Empresarios pola supresión dun dos pasos de peóns. Demandaban tanto comerciantes como hosteleros como incluso xente que vive na Plaza de España ou que na Plaza do Centenario, perdón, o que non se solicitaba desde a asociación, pois era unha demanda que nos pediron para trasladar ao Concello que non se eliminara ese paso de cebra, que se unificara ese paso de cebra co novo actual, co cual quedaría, digamos, un tránsito, digamos, durante de toda a plaza. Ao final, o paso de cebra que vai a quedar, que son de 20 metros, nós trasladámoslle que serían outros 10 metros, 30 metros, e ese paso de cebra non se eliminaría. Martínez afirmou que a asociación contactou con técnicos do Concello, co xefe da Policía Local e co responsable da obra e obtivo unha conclusión. Se vía factible poder levar a cabo manter ese paso de cebra. Desde nós, desde a Asociación de Empresarios, seguimos defendendo o sector económico, o sector empresarial, e iso é unha demanda moi importante para as actividades que realmente están aí na Plaza do Centenario. Sabemos que hai que dar unha volta agora bastante grande, no cual, con unha pouquiña reforma no cual estaban facendo esa obra, non levaría ningún outro presupuesto distinto ao que xa tiñan para poder manter ese paso de cebra. Por a nosa parte, mantemos igual a nosa opinión, seguimos dicindo que hubo reunións con técnicos do Concello, jefe de Policía Local e o propio jefe de obra, no que sí se vía viable ese paso de cebra, mantelo, unificalo para que dar ambos pasos de cebra. O pasado 9 de xuño, a Asociación de Empresarios Ribeirense presentou unha solicitude ao Concello para que a demanda dos socios que recolleron firmas en contra deste cambio se atendera. Os comerciantes temen que a eliminación dun dos pasos de peóns lles afecte.